valores y aporta a cultura. La obra poética Sinódica Luz trata das distintas manifestacións da luz, o mesmo que os pintores impresionistas observaban como a luz do abrente ou a luz do solpor eran distintas. Manet, Monet, por exemplo, na Catedral de Rouen, vese claramente como a luz do mencer é distinta da luz das doce ou da luz do solpor. Nosotros tratamos neste libro das distintas incidencias da luz nos distintos estados de ánimo e tamén nos distintos sentimentos e nas situacións humanas. A luz incide de maneira distinta, se é unha luz da gratitude ou unha luz do desespero, se é unha luz do profundo ou a luz do medo, se é a luz da cobardía, da ofensa, do desacougo, do fracaso e incluso a luz da morte. Voulles ler agora unha destas manifestacións da luz que se chama Luz do Medo. Os carromatos roulan pensamentos nas rodeiras da noite, agochan a luz do medo tras os ollos enxergados nos rodicios da sospeita. Fazulas estarrecidas de ánforas luídas polas lambetadas inhóspitas das linguas do mar no naufraxo verdello dos séculos. E ti estás aí. Medo a un deus alburgado polos investidos da divinidade, polos ministros que falsean a témera face dos facciosos no frontispicio dunha existencia manchada de mentiras, e atormentan carnes nos cabalos que estiran a falsidade salvadora, e aforcan vidas que colgan aos séculos dos pescozos pendurados nas encrucilladas da exemplaridade, e queiman corpos na fogueira herética das centuras. E ti estás aí, guerreiros convocados polos poderosos na noite mortífera de coitelas. Tedes en aras a defensa dos zafiros do imposible, cobardía encuberta en palabras de poder para ensinar a luz, cobardía salferida en música que arrastra corazóns de luz, sangue derramado pola punta da espada e o gume de aceiro mandatarios en luz, que cumpre coa avaricia en promesas de luz. E aí estás ti, fillo da morte e da luz.